lonxe das limitacións orzamentarias ou dos axustes nos cadros de persoal que se está a realizar noutras comunidades, comprométome nesta comparecencia a unha oferta de emprego público para este ano 2013 para o colectivo dos docentes non universitario que acadará unha cifra superior ás 200 prazas na ensinanza infantil e primaria. Galicia, desde logo, pode presumir dunhas baixas tasas de temporalidade e non renuncia a estabilidade no emprego público, neste caso no sector educativo, especialmente nos ámbitos de idioma e na atención á diversidade que constituyen eixos estratégicos deste goberno.